como estades? Que tal vos vai a vida? Pois a min vaime señal. Hoxe teño que dicirvos que estou soa, porque Curro foi a un campeonato de atletismo. Pero non importa, cando veña voulle dar unha sorpresa e voulle a preparar o tema das funcións vitais. Que vos parece? Imos alá. Moi ben, Curro. Sabes que son as funcións vitais? Pois é moi fácil. Os seres vivos diferencianse dos seres inertes, como as rochas, a auga, en que, ademais da súa composición química, realizan as funcións vitais, que lle permiten facer cousas como camiñar, comer, beber, falar, estudar, xogar. E cales son as funcións vitais? Pois as funcións vitais son tres: a función de nutrición, a función de relación e a de reproducción. Empecemos logo pola función de nutrición. A función de nutrición é o conxunto de procesos que realiza o noso corpo para conseguir a materia e a enerxía que necesitamos para vivir. Os seres vivos toman sustancias a través dos alimentos, transfórmanas e expulsan os refugallos. Que elementos interveñen na función de nutrición? Pois interveñen o aparato digestivo, o aparato respiratorio, o aparato circulatorio e o aparato excretor. E que é a función de reprodución? Pois a función de reproducción asegura a supervivencia dos seres vivos ao longo do tempo, dando lugar a novos seres semellantes a eles. Existen dous tipos de reproducción: a reproducción asexual e a reproducción sexual. E que elementos interveñen na función de reproducción? Pois depende do tipo de reproducción. Na reproducción asexual, un só proxenitor pode dar numerosos descendentes idénticos. Este tipo de reproducción realízana as bacterias, fungos, plantas e animais invertebrados, como por exemplo os fieitos, que se reproducen por esporas, ou as patacas, que a partir de unha podemos obter varias. Na reproducción sexual é necesario que interveñan dous proxenitores e os seus descendentes son semellantes a eles. Interveñen o aparato reproductor feminino e o masculino. E realízase en todos os grupos de seres vivos, agas nas bacterias. Sabedes unha curiosidade? Hai algúns animais, como os osos, que teñen a capacidade de regular as súas funcións vitais para adaptarse a condicións climáticas extremadamente frías. A isto chamamos de hibernación. Parece como se estivesen mortos. Pois durante a hibernación o metabolismo dos animais baixa e teñen unha temperatura corporal baixa e tamén respiran moi pouquiño. Pero sabedes que tamén hai outros animais, como as xaniñas, que fan cambios no seu metabolismo parecidos aos dos osos? Creo que isto é moi interesante. Mellor que investiguemos. E agora, para que quede todo moi clariño, aí vai un resumo. As funcións vitais son tres: a función de nutrición, a función de relación e a función de reprodución. Na función de nutrición interveñen o aparato digestivo, o aparato respiratorio, o sistema circulatorio e o aparato excretor. Na función de relación interveñen o sistema nervioso xunto cos órganos dos sentidos e o aparato locomotor formado por osos e músculos. E por último, na función de reprodución interveñen os aparatos reprodutores masculino e feminino. Bueno, pois ata aquí este vídeo sobre as funcións vitais. Voulle a enviar un correo electrónico a Curro con este vídeo. E xa sabedes, se vos gustou, dadelle a gústame. E se queredes comentar algo, tamén. Veña, ata o próximo vídeo. Ata logo, guapis!